Coñecida xa o nome da empresa que realizará a obra de instalación de pantaláns para embarcacións bateeiras, a UTE Amilibia Aeronáutica Aister, e coa finalidade de analizar aqueles aspectos xerais do desenvolvemento das obras, con representantes municipais da confraría e da propia firma adxudicataria. O presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, desprazouse ata Cabo de Cruz. Con esta xuntanza pretendíase tamén mitigar os posibles problemas que puideran xurdir, unha vez que o proxecto xa foi revisado e modificado, con axustes técnicos para a súa actualización. Hai que ter en conta que cuestións como a necesaria coordinación entre os traballos e a actividade normal do peirao teñen que estar previstas. Tamén falamos de cuestións que teñen que ver sobre a zona destinada a acopios e que en consecuencia vai a quedar, digamos, acotada para a actividade portuaria e, en definitiva, o que queremos facer, como sempre, é executar os proxectos co conocimiento, ca información e ca máxima implicación, estamos falando a nivel participativo, do sector a quen van destinados estas melloras. O alcalde Xoán Xosé Dieste destacou a importancia das obras, que suporán a creación de 139 prazas de amarre para barcos mexilloeiros, coa que se salda tamén unha débeda histórica con este porto. É un porto que tiña unha necesidade grandísima desta obra. Boiro é enseña do mexillón en Galicia, é a actividade principal do mar que máis xera ao longo do ano e durante moitos anos, e polo tanto estamos aquí para que todo sala ben, para que todo sala de acordo ao que o sector necesita, donde todos hemos participado e donde facer un proxecto para as persoas e para os profesionales que viven do mar, non? As obras, cun investimento duns 6 millóns de euros, prolongaránse durante un período duns 16 meses.